O comercio do Barbanza expectante pola incerteza do futuro. As chuvias condicionan as vendas neste mes de maio, aínda que se agarda que coa chegada do bo tempo e do verán se impulsen. O estoupido da guerra en Irán provocou un incremento de prezos nalgúns produtos que se segue a dar na actualidade, como é o caso dos combustibles. Esta situación provocou que a sociedade medira máis os seus gastos, polo que o comercio local notou apenas unha lixeira caída nas vendas. A xente, cando veñen estas cousas novas de guerra e cousas así, é normal que empece a ter medo por cousas que están pasando no mundo que nos poden afectar, pero bueno, ao final estas cousas aquí en zonas como aquí ou pueblos que hai, por exemplo, en Galicia, pois a ver, ao final non nos afecta tanto como poden ser outros factores. Lo que apunta que polo momento a veciñanza segue acudindo aos establecementos, pero si mira algo máis para o peto. Ainda que o que máis está a marcar a actualidade das ventas son as condicións meteorolóxicas. O tempo non nos axuda moito a vender tamén, é verdad que estamos en unha época de maio que sabemos que o clima é regular, que uns días hai sol, outros días chove, normal en Galicia é así, pero bueno, a expectativa sempre é boa, é positiva, o día da nai vendose ben, hubo xente, eso tamén nos fai seguir adiante, bueno, seguir luchando polo que vai a vir o verán e que haya xente no pueblo. Ribeira contará a partir do xoves cos bonos Ama Ribeira, unha iniciativa moi agardada polos comerciantes para impulsar as vendas nunha época con menos actividade. Xa levábamos tempo detrás deles, é unha cousa que xa falamos o ano pasado con Mariola de intentar volver a ter os bonos que xa estaban en mente en outras ocasións que se fixo. E, bueno, ela prometeunos que iban a sair, é verdad que se retrasou un pouco por diferentes causas, pero, bueno, isto arranca xa o xoves, estamos adheridos á campaña, todos os comercios que irán participar, e, bueno, intentaremos que, bueno, que haya maior afluencia de xente, que a xente intente vir a Ribeira a comprar e que nos vaya ben a todos, evidentemente. E apunta que nos últimos tempos estase a registrar unha muda nos hábitos de compra entre a sociedade. Vamos un tempo falando entre comercios e un pouco en xeral con outro tipo de sectores. Hai un cambio na xente tamén, non é que realmente nos comercios que haya pouca xente porque a xente non ten igual presupuesto, simplemente que a xente cambiou hábitos desde fai tempo, están cambiando uns hábitos que igual máis o que é turismo, outro tipo de sectores, é verdad que a economía non dá para todo, pero bueno, intentaremos que iso cambie un pouco e que a xente, bueno, se vai a sair da casa, vai ir a comer, vai ir a cenar, que é verdad que cada vez a xente sale máis, e iso é bo para todos, para a hostelería tamén e para outros sectores que lle vaya ben tamén, pero iso tamén esperemos que nos vaya ben a nós tamén. Afirma que o futuro é inestable e nunca se sabe que pode pasar, pero agarda que de cara ao verán a situación mellore e se incrementen as vendas. En Ribeira sabemos o comercio que hai, levamos a tempo intentando luchar por a xente que estamos e seguir, os que estamos aínda con negocio intentamos cada vez ter máis cousas, ir mellorando pouco a pouco con campañas que nos axudan un pouco a que a xente veña a comprar aquí, que aposten polo comercio local, que ao final o que nos influye, que nos vaya ben en ese sentido, pero bueno, a ver, intentaremos que ven o verán, que a xente que cada vez é verdad que estas zonas están máis demandadas, Galicia, sobre todo, Ribeira, por todos son, estas zonas todas de por aquí, gusta a xente vir, e se trae xente, pois supoñemos que tamén vai haber turismo para que veña a comprar ao pueblo, claro. A chegada do bo tempo sinala que sempre anima a veciñanza a arrancar coas compras estivais, polo que agarda que non se demore moito.